todos a todas. Neste curso estamos a traballar nos proxectos de os niños son lugares onde comeza a vida, pero ás veces, igual que o fan os paixaros, as persoas precisan voar longe para buscar unha vida mellor. En Galicia, milleiros de persoas tiveron que dicir adeus a súa terra e a súa xente para comezar unha nova vida ao outro lado do mar. Moitos destes adeptos tiveron lugar nos portos da Coruña e de Vigo. Alí, un fotógrafo chamado Alberto Martí, coñecido como retratista da emigración galega, inmortalizou a súa cámara ese momento de despedida. Momentos tristes pero cheos de esperanza. Hoxe imos representar algunhas das escenas inspiradas en súas fotografías. Son historias de familias que se despiden cheas de maletas de soños e de barcos que viaxan cara ao descoñecido. Esperamos que vos guste. Revisa de poderes toda a documentación. Sí, es un programa. Ay, Carolina, teño que revisar, estoy más nerviosa. Tranquila, para eso estou aquí. Déxeme que te axude. A ver, o teu pasaporte, o da nena. Lola, eso é o barco. Será. Mi madriña, é grandísimo. Cantos días tardarán chegar a Venezuela? Pois non o sei. E terá cara dentro. Como? Ai, Joan, deixa a túa prima tranquila. Agarda aquí sentadiña e te apongo un pouco. Non teñas medo, Joan, a foto. Esta rapaciña perde su vida, xa que quiere emprender un camino desconocido. Ai, cariño, está ben, Lola. Es un barco secreto. Os marineiros xa fixeron o camiño moitas veces. Non se perderá. El Papá Noel estará esperando. Claro que sí. Ven que te que te vexa. Mira, Lola, teño algo para ti. Para mí? Sí, para que non esquezas nunca a túa familia. Gracias, tío. Espera, eu tamén teño algo. Para que sepas que non se te olvide. ¿Prometes volver algún día? Lávame primero. Pasaxeiros a bordo. Chegou o momento. Unha última vez. Pasaxeiros a bordo. Temos que marchar. Mandádenos unha carta pronto. Boa viaxe! Adeus. Ata pronto. Precisades axuda? Eu ben, pero colle a manita Xulia, que a súa empresa é digital. Deixad aquí as cousas, agardaremos aquí ata que nos chamen para embarcar. Mirade o que trouxen. Douma o tío Manuel. Que ben, unha baralla. Sí, para xogar a escoba no barco. E non te sabes xogar a escoba? Bueno, máis ou menos. E vos sabedes? Bueno, pois entón vos aquí que os vou ensinar. Que lle pasa, Pepecho? Por que choras, meu amor? Eu non sei se quero marchar. Vou botar de menos a casiña dos meus amigos. É normal sentir iso, pero sabedes unha cousa? Que nós temos moita sorte. Sorte! Sí, porque nós podemos marchar todos xuntos. Sí, iso é verdade. Xa verás como en Venezuela nos facer un montón de novos amigos. Eduardo, podría facer unha fotografía da súa familia? Por suposto, veia, rapaces, levantadevos que nos vamos a disfrutar. Como quere que nos coloquemos? Vostede que se pon aí, os nenos diante. Marchar
nunca dobre, pero xuntos sacarán forzas para afrontar o que veñe. Pasaxeiros a bordo. Non se che nada, colle as cosas e non quiseres nada. Que leva os chourizos? Eu levo o chourizo, o pan e máis. Que ben a recende. Eu tamén vim a fame, dame un cachiño de pan. Eu tamén quero un granaquín. Pasaxeiros a bordo. Veña, veña, que levar máis a lo barco ten nós. Veña, xa se veña. Rapaces, parece que chegou a hora. Traballo todo para ir ben. Nunca había moito traballo. Si, vos traballades moito. Sabedes como gañades un feixo de carne. A iso imos, tío. Habemos de forrar todo o que poidamos. Vamos botar moito de nosotros a conversa de Pasaxeiros a bordo. Ide, non vai a ser que quedes entrar. Ai, que non me fa comer. Porque contenta por mí. Moitas grazas, agradezo de ben. Grazas, amigo. Isto é para vos, para que sempre nos sentades cerca. Moitas grazas, tío. A última perna. Adeus, fillos. Escribide refroño. Si, vale, cando cheguemos. Última chamada. Pasaxeiros a bordo. Marchade. Adeus, ata pronto. Adeus. Boa viaxe. Alabán, levantad os panos. Nos panos blancos quedan guardados os últimos adeuses. Está moi longe, xa non creo que nos podan ver. Si, marchamos, aquí xa non facemos nada. Oxalá que regrese algún día. Será buena sorte. Será. Pero iso non subai. E agora que vou facer? Xa non podería reunirme con meu pai. A isla non vai moi longe. E se me boto a nadar? Esperen aquí que vou a buscar a cena. Disculpe, señor. Acabamos de perder o barco. Vostede sabe cando sai o próximo. Tranquila, tranquila. O próximo barco ainda pode embarcar no porto de Vigo. En Vigo? Eu non teño tantos cartos para viaxar ali. Espere, coñezo alguén que creo que vos pode axudar. Veña comigo. Pero vamos, que vos pasou? O meu irmán tiña que embarcar nese barco para reunirse con meu pai en Venezuela. E o camión que nos trouxe aquí pinchou unha roda polo camiño. Por iso chegamos tarde. Vale. E a nosa nai foi a buscar axuda. A volcándose no barco. Que é iso que le vai? É a miña cámara de fotos. Queredes que haga un retrato? Estas dúas miradas hai agachadas un cento de devocións. Veña, rapaces, que imos ao porto de Vigo. Amigo! Se colleras ali o barco, veña, que vos axudo a equipaxe. Non se imagina canto yo agradezo.
poema Adeus ríos, adeus montes. Hoxe queremos facelo dun xeito especial. Faremos lingua de signos para que tamén podan chegar aos corazóns das persoas xordas. Adiós Ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós islas